Oi, rapaces, que facedes? Xogar a Minecraft! Main que? Minecraft! Ai, carallo. Na miña época sí que habíamos xogos. É máis fáciles de pronunciar. Xogos populares galegos. A Mariola. A Billarda. A Ra. A Peonza. As chapas. Ai, arre, me cago na virse. Estos a char nas patacas dá unha fame de 1000 demonios. Ti, neno, deixa facer o pintamonas e ven aquí a axudarme. Que isto non se fai xo, me cago na... estos nenos non se tían. Tamén recordo o duro que era o meu pai e como se traballaba no campo desde moi pequeno. Pero rapaces, seguides aí. Anda aí de pelar patacas, que non se van a pelar soas. Ai, tanto Minecraft e tanta merda. Se picaran de verdade, iban a saber o que vou.